Eu quixera comenzar agradecendo moito a todos os que estades traballando no conxunto do sistema educativo e en concreto neste centro, que é un centro de referencia no ámbito da mellora da convivencia e tamén no ámbito da loita contra o acoso, porque, sen dúbida, o acoso é unha das lacras, das debilidades que ten non o sistema educativo, que teñen as persoas en idades mozas. Quero dicir que o Gallá este día non fixera falta, pero certamente existe, é unha realidade que existe nos centros educativos, existe na sociedade, existe na rúa, e obviamente temos unha responsabilidade, e a responsabilidade é intentar minimizar ata chegar a, se fose posible, e o Gallá fose posible a cero, pois calquer caso de acoso, calquer caso das novas modalidades de acoso, pensemos no ciberacoso, porque, dende logo, é unha lacra para as persoas que o sufren e tamén incluso as persoas que o provocan, creo que tamén necesitarían algún tipo de atención específica. En Galicia non temos en xeral unha situación de acoso moi elevada, de acoso escolar moi elevada. Todos os datos comparativos non o din así. Nós mesmos tamén facemos dentro do ámbito da Consellería unha macroenquisa que facemos cada 2 anos, é bianual, e nos din que a inmensa maioría das persoas do sistema educativo non perciben que haya unha mala situación de convivencia nos centros, nos propios centros. Esa é unha secuencia que nos últimos anos o vamos percibindo, pero tamén non é menos certo que mentre teñamos un só caso, temos que actuar en prevención, temos que actuar en detención, temos que actuar tamén para intentar correxir calquer caso que haya en este ámbito. Para poder actuar e poder planificar, o máis importante é ter información, ter datos. A veces o acoso é silencioso, por iso eu celebro moito esta campaña que impulsa o centro, para que todos, en certa medida, teñamos capacidade para identificar unha situación non normal, unha situación de acoso e poder poñer sobre aviso aquelas persoas ou aqueles responsables que poidan actuar para reducir esa situación ou para evitar esa situación. Vamos a seguir traballando en esta línea e nos próximos días tamén imos a sacar outra vez, e moitos dos aquí presentes o recibirán ben como profesores ou ben como familias, unha nova enquisa, unha nova macroenquisa de convivencia para poder testar e evaluar e saber cal é a situación do acoso nos centros educativos de Galicia. Como xa dixen, non é unha situación comparativamente con outros territorios ou con outras comunidades autónomas tan importante, pero sí temos que intentar minimizar e ter unha tolerancia cero con esta situación. Esta macroenquisa censal, movemos aproximadamente a 200.000 a 200.000 persoas, entre 180 e 200.000 persoas que responden, é unha cantidad inxente de datos e nos permite ter datos para poder despois planificar. E tamén dicir que o acoso non é só ou non se dá só nos centros educativos, senón que se dá fora dos centros e se un neno é acosado non só é acosado dentro do recinto, senón cando sale fora o sigue sendo, sobre todo sigue sendo cas novas modalidades. Pensemos, por exemplo, no ciberacoso ou en outras realidades. Por iso temos tamén que traballar en involucrar, en facer partícipes desta loita ao conxunto da sociedade. De feito, tamén en esta línea e tamén como unha nova acción, no pasado debate de autonomías aprobamos no Parlamento unha iniciativa, unha proposta de resolución para crear o que vamos a denominar a Red de Concellos contra o Acoso Escolar, porque non é só dunha responsabilidade dos centros educativos, do seu profesorado, é unha responsabilidade de todos e todos temos que participar na identificación, na detección, en saber as causas e nas accións e nas actuacións que temos que levar a cabo para erradicar esta lacra. Son medidas que, por unha parte, nos van dar información, por outra, nos van a axudar, pero todo isto que se fai dentro da administración tería pouco sentido ou valdería de moi pouco se o profesorado, e aquí hai persoas que teñen unha labor, creo que coñecida e recoñecida,
na loita contra o acoso e na mellora da convivencia, e creo que sería moi difícil lograr calquera avance se non tuveramos a involucración do profesorado para poder detectar, actuar e prever estas situacións. E estamos especialmente nun centro que ten destacado, aquí están as responsables, que a semana pasada entregábamos uns premios na Cidade da Cultura. Sería moi difícil poder loitar contra o acoso se non fose ca involucración, creo que constante, decidida e responsable do profesorado e, sobre todo, daquelas persoas que impulsan proxectos e programas a favor da convivencia.